Eh? A ver. Eu aquí teño dous libros. Dous libros. Un Gato. gato. Outro, Mosquito. unha mosca. Unha mosca. Vale, a ver. Vamos a contar un conto. Dun gato. Dun gato. Dun gato. A ver. Luego A ver. el de mosquito. A ver. Vou empezar. Mirade. Era unha vez un gato que tiña a lengua de trapo e a barriga do revés. Queredes que vos lo conte outra vez? Sí. Seguros que sí? Sí. Vamos a contaros. Era unha vez un gato que tiña a lengua de trapo e a barriga do revés. Queredes que vos lo conte outra vez? Sí. Pero seguros que queredes que vos lo conte outra vez? Sí. Pero que eu non dixen nin que sí, nin que non. Eu dixen que era unha vez un gato que tiña a lengua de trapo e a barriga do revés. Queredes que vos lo conte outra vez? Sí. Vale, vamos a contar outro. Vamos a contar un conto. Sabedes o que é un gaiteiro? Un gaiteiro. Vale. A ver. Tu. Era unha vez un gaiteiro que ia polo monte. Queredes que vos lo conte? Sí. Seguros? Sí. Vale, conto de novo. Era unha vez un gaiteiro que ia polo monte. Queredes que vos lo conte? Sí. Ou non, ou si. A ver, repito. Repito. Era unha vez un gaiteiro que ia polo monte. Queredes que vos lo conte? No.